Pasar uns días na aldea na casa da avoa é maravilloso. Aire puro, comida caseira, conexión ca natureza. O problema é que a natureza tamén quere conectar contigo. E ti és alérxica a todo. Ía a ser un día tranquilo na casa da túa avoa, ata que che manda a casa do veciño a por ovos para facer a tortilla que tanto lle pediche. Non che queda outra que amañarte para esta misión repentina, porque ti és a escollida, a única capaz de enfrontar os perigos da aldea para traer uns simples ovos. Todo parece tranquilo, demasiado tranquilo. E entón, cando aparece o inimigo invisible, o polen. O polen é como o cuñado nas bodas. Cando pensas que marchou, aparece detrás dun seto. Escurridizo, silencioso, como un ninja do campo. Imposible de ver, pero sempre disposto a arruinarche o día. Primeira norma: nunca baixes a garda, porque aínda que te laves a cara como se foses expulsar o mal de ollo, o polen sempre agarda, como un mosquito cando apagas a luz. O teu calvario só acaba de comezar. Ves o mundo todo pixelado, como un xogo de recreativas. Pero aquí non hai moedas de 5 duros, nin opción de restart. Só hai esbirros, ollos vermellos e un lag da vida real que non se arranxa nin soprando no cartucho. E ao final, cando pensas que sobreviviche aos esbirros, fontes e visións en HD, chegas onde o teu veciño, que te mira como se lle queimases o churrasco. Ai, pero mira como ves, estás noso, joder. Mira, vouche dar un licor de hierbas, caseiro, que saberás, vai che poner en oura, se verás, e esperas. Así. Supervivencia, nivel suspenso. Sen ovos e cun tsunami de mocos de recordo. Está claro, a aldea non é territorio para débiles. E vos, a que lle tedes alerxia? Leovos nos comentarios.